A conselleira do Mar reuniuse hoxe co sector do cerco en Porto do Son para analizar o impacto dos novos topes de capturas aprobados en Bruselas. A Xunta alerta de que os recortes nas cotas de especies clave como a xarda poden ter graves consecuencias económicas para Galicia. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou as confrarías de Porto do Son e Portosín para abordar directamente co sector pesqueiro o impacto das novas tax e cotas aprobadas pola Unión Europea. Un acordo que a Xunta cualifica de lesivo para Galicia e que afecta especialmente á frota do cerco. Primeiro, visitarei a lonxa de Porto do Sin e despois irei á lonxa de Porto do Son. E, dentro dos contactos periódicos que teño co sector, visito as rulas, visito as cofradías, hoxe tamén estarei cos armadores e con redeiras, simplemente estar con eles, escoitar activamente un pouco as preocupacións, e, precisamente aquí en Porto do Sin, que é onde hai tanto cerco, tamén comentar ese recorte, sobre todo de xarda, ese recorte de taque cuotas, e un pouco escoitar o que opinan. Un dos casos máis preocupantes é o da xarda, cun recorte do 70% da cota respecto ao ano actual. Segundo os datos manexados pola Consellería do Mar, esta redución podería supor perdas económicas directas de ata 28 millóns de euros, ás que habería que sumar un forte impacto indirecto sobre o conxunto da comarca. Un problema moi principal que temos que nos afecta moito é o cumprimento da xarda, que non sei como nos vai a afectar, non sei que decisións se van tomar, pero creo que se tomarán as decisións adecuadas para que o sector siga pescando, a actividade non se perda e que as empresas podan subsistir e cumprir a expectativa do ano, que é ter un bo ano para que os mariñeiros podan regalarlle ao final de ano, de cada ano, un regalos especiales aos fillos por Navidades. No encontro tamén se puxo en valor o apoio da Xunta ao sector e ao Concello de Porto do Son, cun investimento acumulado dende o ano 2009 que supera os 38 millóns de euros, destinados á mellora das infraestructuras portuarias, á produción marisqueira e á industria transformadora. Gracias a Dios tuvemos un punteo sobre as ganancias dos barcos, sobre os repartos da anchoa que nos foi favorable. A sardiña non chegou, foi moi escasa. De feito, en noviembre empezamos a parar os barcos xa por escasez de cuota. Creo que é un problema bastante grave. Agora, este ano, en principio, os proxectos que tínhamos para Porto Sen este ano foron todos cumpridos. Xa estamos expectativas de facer novos proxectos que confiamos, tanto a Consellería como o Desenvolvemento Pesqueiro, que son moi activos neste caso e nos apoian moito, podamos facelos efectivos este ano. Coincidindo coas datas previas ao Nadal, Villaverde interesouse tamén pola actividade nas lonxas. A de Portosín leva comercializados este ano máis de 4 millóns de kilos de peixe, mentres que a de Porto do Son superou o 1,2 millóns de kilos, con prezos á alza no mercado. A Xunta insiste en que seguirá en contacto permanente co sector para defender a viabilidade da frota galega e o mantemento do emprego nas zonas costeiras.